Aves de Galiza en perigo de extinción. Corvo mariño cristado. Paiño pequeno, o paiño do mal tempo. Pernileiro ou alcaraván. Tartaña das xunqueiras ou tartaña arpella. gata fornela. Águia real. Tartaña cincenta. son Gavita ou lampareiro. Villaradas dunas Mazarico real Arao dos cons ou aro Garrucho ou gaivota tridáctila Escribenta das Canaveiras. Pita do Monte. Ave Touro.